Que tal, saúdos? Pollo contará no 2020 cun orzamento de case 13 millóns de euros. Ampliamos de contado, isto é Pontevedras 10. Comezamos. O Concello de Poio contará cun orzamento para 2020 de 12.715.000 euros, un 0,5% máis que no ano anterior. Neste presuposto destaca a conxelación das taxas municipais e a aposta do goberno local pola redución da débeda. O Concello de Poio presentou os seus orzamentos para o ano 2020. En total, 12.715.000 euros, un 0,5% máis que o anterior. O alcalde cree que estes presupostos son realistas e está convencido de que responderán ás necesidades dos veciños. É un presuposto, desde o punto de vista político, que recolle as necesidades que ao longo deste ano temos previsto, que recolle o que a nosa labor, a nosa actuación política como equipo de goberno, consensuada evidentemente con un equipo como estamos ahora formado por 3 grupos políticos, e que, xa digo, é que responde basicamente ao concepto que nos temos do que é o noso concello, do crecemento que ano a ano estáse producindo. Un ano máis o goberno local volve a congelar as tasas municipais e continúa traballando para reducir a débeda. O tipo de interese mantense no 0,01%. O capítulo 3 de intereses son 37.000 euros, é invariable respecto ao ano pasado, o tipo de interés é moi pequeniño, sempre desde a oposición nos acusan de ter unha débeda altísima, de que eso vai a romper coa economía do Concello. Sen embargo, a deuda do Concello, que está prevista para o ano 2020, a 31 de diciembre de 2020, en 5.300.000 euros, pois por esos 5.300.000 euros páganse 37.000 euros. Unha auténtica ridiculez en 12 millóns de euros. En canto ao capítulo de investimentos, o orzamento contempla 500.000 euros, un pouco menos do que se ten pensado amortizar. Aquí se fan mención a 3 obras ou 3 actuacións que se pretenden facer na cuberta do pabillón da Seca, a reforma do xinasio e a cuberta desta casa consistorial, que son obras que van a estar financiadas nun 80% polo Instituto de Desarrollo Enerxético, polo IDAE, e que nos aquí no orzamento metemos as cantidades que digamos ten que aportar o Concello. O endebedamento está previsto para o 2020 nun 49%, unha cantidade que o Concello espera abonar nun prazo máximo de 15 anos. Bueno, no orzamento presentado hoxe polo goberno municipal non está contemplado o aumento da subvención para a canceira de Poio. Sen embargo, o alcalde quixo deixar claro que se hai unha vontade de chegar a un acordo cos responsables da protectora. Ademais, dende o Concello aseguran que esa modificación podería facerse ao longo do ano que ven. A nosa intención é negociar, revisar esa subvención, así revisala, evidentemente en principio a alza, pero o que temos que acordar é a cantidade, nin a cantidade que están recibindo ahora, nin tampouco os 40.000 euros que están pedindo. Tamén é certo que as cousas hai que dicilas claras, eles piden por un lado 20.000 euros e un operario máis que sería municipal, que estaría na canceira, ou ben os 40.000 para asumir os gastos de dúas persoas. A nos pedía modificar a subvención deste ano agora no mes de decembro prácticamente, e iso é administrativamente imposible porque habría que telo aprobado xa en pleno, tería unha exposición de 30 días e tería que despois pagarse esa subvención dentro do ano, co cal non hai tempo material, aparte de que a estas alturas rascar 5.000 euros, pois habría que ainda buscar algunha partida que outra. Nunha sola seguramente non nos taparíamos. É un problema a estas alturas. Facelo no mes de xaneiro ou febreiro non ten dificultade ninguna. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos.
Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. O Concello de Pontevedra inicia hoxe o proceso de elaboración do novo contrato do lixo. Faino abrindo unha nova fase de participación na que todos os veciños e colectivos da cidade poderán achegar as súas demandas e peticións. O obxectivo do Goberno municipal é ter axudicado este novo contrato antes de que remate actual o 8 de xuño de 2021. Facemos esta fase e queremos que teña moita repercusión, pois sobre todo porque entendemos que coa participación cidadana estamos en condicións de facer un contrato para o século XXI, quer dizer, un novo contrato que recolla a maioría das demandas dos ciudadanos, pero tamén o cumprimento dos obxectivos legais que hai en materia de tratamento dos residuos. Esta fase de participación dividirase en dúas partes. Por unha banda, os veciños e veciñas poderán dar a coñecer as súas suxestións a través da web municipal pontevedra.gal. Nela vaise habilitar un novo espazo no que calquera persoa poderá facer as achegas e tamén as súas consultas. O Concello tratará de contestalas nun prazo máximo de 24 horas. Por outro lado, o Goberno municipal manterá reunións con diferentes colectivos da cidade. O primeiro encontro será o martes 3 de decembro coas federacións de veciños. A continuación, haberá outra reunión con representantes patronais e con diferentes asociacións ecolóxicas. O Concelleiro de Xestións. Estamos de novo no Concello de Poio porque o Goberno local presentou tamén hoxe a súa programación para o Nadal, unhas festas que comezarán o día 5 de decembro co acendido do alumeado e que se van prolongar ata o 5 de xaneiro coa cabalgata de Reis. A principal novidade deste ano é a celebración do Mini Nadal. Este ano teremos algunha novidade, xa que creemos dende a nosa concellería que é importante tamén a conciliación familiar nestes días de lecerdos máis cativos. Entonces haberá 3 fechas nas que se farán un mini Nadal, que lle chamamos, con obradoiros, nos que os nenos e nenas do Concello de Poio podan asistir de maneira gratuita a facer uns talleres divertidos, a pasar as mañáns en estes obradoiros. O prendido das luces terá lugar o xoves 5 ás 7:30 da tarde na Praza de Rosalía de Castro. A programación do Nadal vai continuar o día 23 co Mini Nadal en Campelo, o 26 cun espectáculo infantil en Raxó e os días 28 e 29 cunha gran festa no pabillón de Isidora Riestra. Ali haberá actividades para todos os públicos, minicarts, hinchables, pintacaras, globofexia e moita música. O calendario de Nadal continuará no mes de xaneiro con outro Mini Nadal en Conbarro o día 2 e coa visita dos Reis Magos ás prazas e os centros de maiores do municipio o sábado 4. Ese día pola tarde tamén haberá unha recepción real no centro Xaime Illa de Raxó. A programación destas festas vai rematar o día 5 de xaneiro coa tradicional cabalgata de Reis. Vai saír ás 6 do Pazo Besada. E máis asuntos, o 6º edificio do Museo de Pontevedra acollerá o vindeiro 4 de decembro unha nova edición de Voces Ocultas. Este evento ten como obxectivo amosar o talento artístico das persoas con diversidade funcional e sensorial. Unha gala organizada polas asociacións Amenceras Pace, Xuntos e Amizade, na que se vai demostrar que a música e a arte son dúas ferramentas inclusivas. O vestíbulo do 6º edificio do Museo de Pontevedra é o lugar elixido para acoller o vindeiro 4 de decembro unha nova edición de Voces Ocultas, un evento organizado polas asociacións Amenceras Pace, Down Pontevedra Xuntos e Amizade, e que está marcado no Día Internacional das Persoas con Discapacidade. Nesta gala verá música en directo, unha proxección da peza audiovisual A Miña Maneira e unha performance. Este ano xa toleamos por completo e imos facer unha proposta que non me gustaría adiantar moito, pero imos repetir a experiencia do ano pasado, imos demostrar que imos sacar un produto que se pode tocar, que é un libro, no que tamén contaremos aquí con Sergio González, que fará toda a parte dos textos. Imos convertir a parte visual nun proxecto audiovisual, creando unha peza de animación. O obxectivo desta gala é demostrar o talento artístico das persoas con diversidade funcional e sensorial. Ademais, neste proxecto, a creación musical e a composición xogarán un papel fundamental. O que queremos demostrar tamén é reforzar que
a cultura é unha forma de traballo, inda que pareza que non. E que moitas veces moita xente pode aproveitarse deste vehículo, desta forma xa non de expresión, e todo o que sirve para, pois, emocionalmente, para as persoas, o guai que é a música, as artes e toda esta historia que todos estamos xa moi fartos de escoitar, pero sobre todo a nivel de traballo, a nivel, pois, que unha saída profesional a través da cultura. É algo que queremos tamén reivindicar con este proxecto. Nesta edición destaca o papel de Sergio González. El, cos seus textos, servirá de exemplo a outras persoas. Cada vez que un ten a sorte de saber que contan con un e que pode aportar algo a un proxecto como máis, pois non deixa de ser un orgullo para mí, para a asociación a que represento, onde hai moita xente con moitos talentos que podrían colaborar tamén e facer moitas cousas. E se eu podo abrir un pouco dese camiño para outras persoas, pois aquí son. O espectáculo de Voces Ocultas terá lugar o mércores 4 a partir das 8 da tarde. A entrada será de balde ata completar aforo. Así chegamos ao remate deste Pontevedras desde hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega a información do tempo e despois Orixe e Calidade con Alba García. Nos vémonos mañá a partir das 9:30. Adeus.